Ola, que tal? Moi boa tardiña, miña querida xentiña, a ver. Vale, aquí estamos. A ver, por onde anda a xente? Isto sempre tarda uns segundiños en dicirme, si, están por aquí a xente, tal, pero estou segura de que estades aí, porque sempre estades. Sempre chegades antes que a mí. Ves como hai? Xa sabía eu que había xente. A ver, que me anda por aquí. Anda Nieves, o primer me gusta desde Vigo a todos. Nieves, de momento creo que somos ti máis eu solas. E destelle 2 veces ao me gusta e quitástelo, puxéstelo e quitástelo. Volvelle a dar, tamén está, mira, está Beli, Susana Barbanzán, moi boa tarde. Sí que está ahora xa todo o mundo, xa entra todos de repente. Hola, desde Argentina, Patricia Arce. Moi boa tarde, Patricia, que tal? Hola, Nusca, hai uns días sementei outra tanda de rabanitos e quitei as ervas dos puerros. Vai todo bastante ben. Esta é a nosa afillada, Quero vos dicir que estamos falando ca afillada. Vai todo bastante ben. Teño que poñer o teu truco das tellas na miña horta porque está cheo de babosas. Lucía, pois non tardes, porque eses cómense todo. E que tal vai o girasol? Aquel que tanto coidastes e fostes plantando dunha maceta a outra maceta. Hola, Elvira. Hola, Xavier. Que tal, Xavier Veiga? Que sempre andan por aquí. Non ten máis que facer. Ti xa fostes á horta, ou xa fostes a atender a horta. Porque moita horta, pero si estás por aquí a dicirme a min hola, non estás na horta a traballar, depois dísme que non tuvestes tempo a ir á horta. Belén Vázquez, moi boa tarde. Yolanda, Isa, María del Carmen, Pan Fariñas. María del Carmen, que curioso dueto de apellidos. Pan Fariñas. Non, porque o pan faise con fariña. Que curioso. Hola, Isabel Pernas, que tal? Ana Abalde, moi boa tarde dende Vigo. Dende Vigo tamén. Dende Vigo se temos a Ana Abalde e a Carmen Abalde, que son des irmáns. Ou é unha curiosidade e casualidade da vida que escribira desas dúas co mismo apellido desde Vigo, as dúas. Que va. É moitísima coincidencia. Non sei se estades vendo o mesmo chat que estou vendo eu, pero donde pon Ana Abalde Rincón, pon buenas tardes desde Vigo. E exactamente debaixo, un segundo despois, Carmen Abalde Anido, co mesmo apellido que Ana Abalde, tamén desde Vigo, pon exactamente o mesmo mensaje. Boas tardes dende Vigo. O que pasa que Ana puxo en castellano. Buenas tardes desde Vigo, boas tardes dende Vigo. Que curioso, non me digades que non é super curioso. María Dolores, hola, moi boas tardes. Teyaki, buenas tardes. Hola, parabéns a todas as mamás. Menos mal que está Mar para avisarnos de que o seu día da nai. Bueno, para avisarnos non, home, que só sabemos todo o mundo, pero aínda non dixera ninguén, foi a primeira. Así que eu desde aquí, desde o meu canal e desde a miña cociña, quero lle desear un feliz día a todas as nais do mundo mundial, a todas as nais do mundo, que todas son fantásticas. Bueno, todas non, algunhas son labercas, pero bueno, casi todas. Feliz día da nai, Puradolo, feliz día de la madre, moi boa tarde. Desde Pontevedra nos di María de las Mercedes. Es unha casualidade. Madre mía, pois era casualidade. Fíjate ti, dinos Carmen Abalde Anido. Pois mira que casualidade. As dúas co mesmo apellido, as dúas desde Vigo, unha en castellano e outra en gallego, dicindo o mesmo mensaje e un a continuación do outro. Si o que non pase neste canal. Moi boa tarde desde Porto Novo, dinos Paz Prieto. Seremos de Bea de las dos, porque hai muchos. Os apellidos. Pois non sei. Ese apellido por aquí, desde logo, neste lado da ría da Arousa, non o escoitín nunca. Hola, pregúntanos María Dorado.
Ola, canto tarda en medrar a planta de pera melón? Comprei uns esquejes, dará fruto este ano? Sí que che vai a dar, María Dorado, vai che dar fruto porque é un arbusto, non é un árbol, non é un árbol que teña que madurar o seu tronco durante 2 ou 3 anos para empezar a dar frutos. Hai unha lesma. Feliz Día de las Madres, quiña, teño unhas plantas de... Ni a vesela onde está a lesma. Que bonito. Ah, sí, vale. Elías, te voy a tirar a la basura, mejor. En vez de tirarte un beso, te voy a tirar a la basura. Espera. Ahí va. A la basura. A la basura, Elías. Hala, hasta luego. Gracias, Nieves. Moi atenta, hai un gusano. Ya está, ya está. Pois sí que che vai a dar esa fruta este ano. Descoida que che vai a dar fruta. Ti, mira, intenta, non é que sea unha planta que necesite demasiado abono nin demasiado riego, pero se non carece de un bo fertilizante na terra, ou que está ben abonada, depende do que lle botes, se non lle falta riego, e plena luz do sol, pois vai che dar fruta este ano. É moita, ademais. Bicos a túa nai porque casi é a nai de todos os que te seguimos. É como a nai da Pantoja de Ormi. Un biquiño para ela, que é un biquiño para ela e un moi pavera. Moitísimas gracias, Diana. Queres saber que casi tes razón en de que parece que a compartimos, non? É que é tan encantadora. Estuvo aquí hoxe comigo, pasamos unha velada moi chula aquí en familia, na casa, fixemos un churrasquiño, estuvemos aquí de sobremesa e despois, pois nada, foise para a súa casa e eu fun pois a horta, hasta hai un pouco, cheguín dime unha ducha, se estou aquí no directo, pero como unha correndo moitísimo. Estou na horta dando órdenes. Esa é a miña Cris Jan. Pero, Cris, canto tempo che deron de baixa? Ainda tela para todo ramal? Ainda andas así, un pouco así de lado ou que? Hola desde o Castro de Xián. Ah, hoxe non estás no Jaliñeiro, lo? Porque sempre nos dis, hola, desde o Jaliñeiro. E hoxe Cris Jan debe de ter a horta en outro lado, porque di desde o Castro de Xián. 6 meses che deron de baixa. Pero ti moi malamente lastimastes esa perna ou a operación. Mi má, 6 meses. Mi má, eu tolearía. Ti dá órdenes, ti pa aquí, ti pa ali, pon ali, quita ali, pon ali, e sácame daqui e tráeme pa aquí. Ti maneja, Ti co dedo non che doi, non? Pois, co dedo, a mandar. Di, mamá, tu madre está guapa. Di, sí, mamá, tu madre está guapa. Non che entendo, María Souto. Buenas tardes para todos e feliz Día de la Madre para todas las mamás. Un saludo desde Zurich. Carmen Bouzas, un biquiño tamén para ti. Para ti e feliz Día da Nai tamén de volta para aí. Hola, Nusca, me podes confirmar, dinos Victoria Armida, me podes confirmar se é bo para as plantas a auga de lavar arroz crudo? E se non cho confirmo e cho desminto, non ten sentido. A ver, a non ser que queiras facer lab. Non sei se vos sona L-A-B. Lab. A non ser que queiras facer eso, que é un fermento feito con agua de arroz, pois, bueno, entón sí, pero agua de lavar arroz así para lle botar as plantas, non entendo, non ten sentido ningún lavar arroz e botarlle esa agua. O único que lle quitas ao arroz lavando con agua é almidón. Non creo eu que lle pasen nin proteínas, nin minerales, nin microelementos, nin sustancias que vai a aproveitar a planta. Posiblemente podas facer unha especie de cobertura pola parte de arriba da terra, ca agua esa de arroz, e que algunhas bacterias se alimenten dela, porque é verdad que hai bacterias que se alimentan da agua de lavar arroz, como se fai co lab, e poden fermentar, pero iso non é bo na terra. Eu
se che dixeron que era bo e confías nesa persona, pois faino, pero dende logo non. Bueno, tamén me podías explicar con que objetivo queres facer eso. Entón, ao mellor podo pensar, bueno, pois se o fai con este objetivo, non sei, con que objetivo queres botarlle agua de rosa ás plantas? Como fertilizante non vale para nada, como abono non vale para nada, como repelente de insectos non vale, como fungicida non vale, pois non sei, cal é o... Non. Moi boa tarde, son novo Sancos, MS Sancos. Moi boa tarde. Son un novo suscritor moi ben feito. MS Sancos, M Sancos. Moi ben feito suscribirte ao meu canal, así me gusta, gustame moitísimo que a xente se me suscriba ao canal, porque se sabedes que o meu canal ten que ir máis lento en suscriptores que calquera outro canal, polo idioma no que falo. Pero non vou cambiar o idioma, vou a seguir facendo así. Así que toda a xente que se suscriba é super benvida ao meu canal, porque iso consigue, pois, eso. É mellor para min, máis suscriptores significa que me pagan máis polos anuncios, pois supónse que tamén cantos máis suscriptores, máis visualizacións os vídeos e todo eso, pois, é bo para a xente que somos creadoras de contenido nas redes sociales, non? E pregúntanos, son novo suscritor, dende que vin o vídeo dos caracois non paro de ir de caza. Entonces, MS Sancos, non só eres un novo suscritor, eres un novo cazador de caracoles, caramechas, lesmas babosas e demás objetos babosiles de la huerta. Así que moi bien, hai que ir de casa aos caracoles. Hola, Nusca, ¿me podes confirmar o da ajo de arroz? Nada. Buenas tardes para todos y feliz Día de la Madre. Esto es Solín. Mi madre, que me quedaba todo aquí parado. Mi madre y yo plantamos juntas un manzano golden. ¿Nos dará manzanas este año? Está llenito de flor. Sisteyaki duronaka. Qué difícil me resulta pronunciar eso. Si está cheo de flor, vai a dar mazáns. Outra cousa é que aínda pode... Non sei onde vives. Onde vives? Podesme, porfi, decir por onde vives? A ver, se vives no norte ou nun sitio onde aínda faga frío ou que aínda haba un riesgo de unha helada, dunha tormenta fuerte, posiblemente che vai a tirar moitísimas das flores ou se malogren algunhas flores e en vez de polinizárense sean abortos. Aborten como flor e non cheguen a cuajar como a frutos. Pero ten en conta que se ten flores e algunha masán has de conseguir, seguro. Ti coidao ben. Hola, boas tardes, felicidades ás máis desde Vigo. E dínolo Ricardo, así que penso que é o primeiro chico que entra para felicitar ás máis. Así que moi ben. Moitas gracias, Ricardo. Foi unha operación. Porque a estas edades xa todo se torce. Pois mira, mentres teña solución e a vaquira á cuchilla e cho arreglen, pois mira, ainda nin tan mal, Cris. Sabes, se se torce algo e o hai que arranxar, pois menos mal que temos médicos que saben arranxar, imaginadesvos. Así que... E dinos, José Luis, tamén, desde Buenos Aires, saludos para todas as mamás. Moitísimas gracias, José Luis, desde Buenos Aires, que lonxe. Que maravillosas son as redes sociales. Bueno, dende Coruña, moi boa tarde, Cristina Franco. Que tal, Cris? Como vai esa rodilla? E lo Cristina Franco estaba mal dunha rodilla. Eu sin enterarme. Non ves que non me entero das cousas? Vou ter que repasar os mensajes cando acabo o directo, pero claro, botaría unha hora lendo e non vai a poder ser. A ver, Cris, contanos como vai esa rodilla, porque eu tamén quero saber como vai esa rodilla. Boas tardes, dinos Jesús tamén, bueno, que están entrando os chicos todos a felicitar as mamás, Jesús, moi boas tardes, Nais e Nusca. Que lle pasaría, a pregunta sería, que lle pasaría ás plantas de tomates
se en vez de usar cantidad recomendada de purins ou LAP para prevenir planas... A ver se che entendo, espera. Que lle pasaría ás plantas de tomates en vez de usar a cantidad recomendada de purines ou de LAP para prevenir plagas, supoño que quer dicir plagas, nos pasamos de cantidad, que intoxicas a planta, Jesús, intoxícala. Non podes botarlle nada, bueno, o LAP para prevenir fungos non sei se che dixeron que era para prevenir fungos, pero o LAP eu non usaría como... Por que vai? Bueno, porque usas un pouco de leite, claro, para fermentalo. Supoño que o fermentas co arroz, mas con leite. Ao mellor dixeronche ou pensas que por ter ese pouco leite fermentado no LAP xunto coa auga de arroz que vale para prevenir os fungos. Eu botaríalle leite normal, sin fermentos, nin traballos de facer o LAP, leite normal con bicarbonato potásico, non sódico, porque ya hai que botar moitas veces. Entón non podemos abusar do bicarbonato de sodio, porque non lle fai ben á planta. O potasio sí, pero o sodio non. Entón, bicarbonato potásico para intentar baixar, subir o pH, aumentar o pH, pero leite normal, non lle botaría lá. Tiña bloqueados os aqueles, non sei que dicen, e tiña os bloqueados. Ola, Nusca, teño manzanilla en flor, teño que esperar a que seque para facer a infusión. Mira, Celi, tamén eu a teño en flor e levime unha grata sorpresa. Hoxe, cando cheguín á horta, o que pasa que aínda son así de pequeniñas e teñen 4 flores. Non deberían de florear tan rápido, porque é mellor que a planta medre moito. O sea, a manzanilla é unha planta que medra como unha planta de pimento, medra moito. Entón, claro, cando mellor está para recoller a manzanilla é alá en julio e agosto. Son os mellores meses para a manzanilla, cando resende toda a horta a manzanilla. E para recollela non tes que esperar a que seque. Non podes, é que non debes esperar, porque a planta da manzanilla botando flor todo o verán. O sea, se agora tes en flor, desde agora hasta finales de agosto ou incluso setembro, vai a estar a planta en flor, pero as flores da manzanilla son unhas flores que tardan, desde que ves o capulliño da flor xa empezando a abrir, non? Que ven como cos pétalos un pouquiño pequenos, hasta que abre ben os pétalos, e hasta que saca para arriba. Vou vos a enseñar. Primeiro, así, primeiro a flor saca como uns pétalos moi chiquitíns, non? Despois empeza a sacalos e fai como se fora unha margaritiña, así. Pero así aínda non se pode coller para facer manzanilla, porque aínda amarga, aínda non está madura. O que ten que madurar non é a flor, son as sementes. O que comemos da manzanilla son as súas semillas. Non é a flor. A ver, que tamén se pode comer a flor e máis os tallos, pero na casa non usedes os tallos, que para iso plantamos manzanilla, para tomar manzanilla de verdad. E a manzanilla de verdad é única, exclusivamente semillas da flor da manzanilla. E cando está boa para recoller? Cando esta flor, en vez de estar así con flor con forma, perdón, en vez de estar con forma de margarita, ten esta forma. Todo isto son semillas e os seus pétalos revirados cara abaixo. E todo isto aquí cara arriba. Védela. Vese ben? Eu espero que sí. Pois hasta que este... Que mande mensajes, Dios mío. Ai, Dios mío. Madre mía. A ver, déixame mirar máis para aquí. Cristian, da operación da rodilla. Ven vídeos que din que é beneficiosa a agua de arroz. Victoria, pois eu non o faría, pero eu non che vou a desmentir algo que che diga alguén. Podo non compartilo.
pero non, se che dixeron e o queres creer e o queres facer, faino. Dende a praia de Frouxeira, a miña pregunta é a seguinte: cantos anos se pode aproveitar os frutais de Hueso? Pois, eu diríache que 80 anos, porque eu teño algún frutal de pexejo, que é unha especie de melocotón, máis autóctono daqui, da zona cantábrica, que eu non sei os anos que ten, pero ten, pois, 50 ou 60 anos tenos ben. E non é un árbol vello, quero dicir, non teñen por que durar poucos anos. Outra cousa é que sean inxertados e que algúns deses veñen con pouca vida, porque o porta inxerto non é o axeitado e ao mellor aos 5 ou 6 anos ou 7 desaparece o árbol ou morre ou colle enfermedade ou o porta inxerto xa non pode máis, non pode co árbol que hai medrado arriba. Así que falta moitos dedos, estou de acordo, José Luís. Dadelle os dediños para arriba e empezadelle a dar o me gusta, por se non eu marcho, E logo, gústanos en galego, non o tens que cambiar. Non o teño que cambiar, nin o vou cambiar, non teño... Non. Boas tardes a todos. Esos like, non vos despistedes, gracias, Elvira Gándara. Vídeo compartido con mis amigas de Páramos Tui. Moitísimas gracias. Este directo, dis. Que gracias. Porque non sabía eu que se podían compartir os directos, así que se poden compartir para que entre máis xente a ver o directo logo. É unha maneira como de avisarlle á xente, non? Ola, Nusca, plantei patatas, dinos Lourdes, moi ben, Lourdes, e non quería usar químicos para o mildio. Que podo usar? Mira, tes cola de cabalo ou tes maneira de conseguir cola de cabalo, non ten por que ser fresca, non ten por que ser verde. Recoméndoche que te fajas con ela. Se tes unha horta un pouquiño xeitosa, que a poñas en un sitio apartado porque medra bastante, despois vai ter, pois... Pero se tes onde conseguila, porque antes, fai anos, encontrábase casi en calquera beira de río. Había máis a miúdo. O que pasa que as plantacións de calitros, desmontes, desbroses, glifosfatos, herbicidas, acabaron con ela. Pero, bueno, hai zonas nas que aínda existe. Eu teño na miña horta. Se tes cola de cabalo, sería o number one, o sea, a planta por excelencia para tratar mildio, oidio, rolla, botritis e máis tipos de hongos, sería a cola de cabalo. Infusionala, aínda que a min para sacar propiedades de unha planta non me gusta infusionalas, prefiero facer un purín ou en purín. Tamén podes comprala seca. Eu prefiero a verde porque ten, sabes como a colles, sabes cando a recolles, e que compras seca ti non sabes os anos que ten almacenada porque venden en paquetes e ti miras no paquete recogida en el 2023, pero igual o que fixeron foi abrir o paquete porque estaba caducada, non a venderon, e igual está recollida do 2018 ou do 2008, sabes? Entón, mellor sería eso. Pero, Lourdes, o primeiro, cola de cabalo, que non tes maneira de conseguila, que non sabes como conseguila. Purín de ortijas. Ortijas tes que encontrar. Mellor que sean ortijas que non estean en flor, porque se están en flor xa perderon a mitad do que tiñan. Entón, necesitamos que as ortijas sean sanas e que non estean en flor, sabes? Que sean ortijas que estean ben, bonitas, verdes, frescas, ben aqueladiñas. Se non tes nin cola de cabalo, nin ortijas, a ver, milagros a Lourdes, pero tamén che pode axudar a bardana, a consuelda e a lavasa. O sea, esas tres telas que encontrar na beira dos ríos. Outra cousa é que non sepas diferencialas. Pero por este orden podes tratar a túa horta de maneira ecológica sen botar químicos nin pesticidas, primeiro con cola de cabalo. Se non tes cola de cabalo, purín de ortija. Se tes as dúas cousas, tes que ir contrampeando unha e outra. Purín
e cola de cabalo. Purín de ortigas, purín de cola de cabalo. E se non tes ninguna desas dúas, seguimos polas que menos eficacia teñen, pero aínda son potentes, que é a bardana e a consuelda rusa. E despois desas, pois, a lavasa, que tamén che podería axudar, pero, bueno, xa non me fiaría tanto. Dios, que tantos mensajes. Eu salo de noite tamén a casar, e teño moitos catos, se non comenmos todos. E hai que salir de noite ou cando está chovendo, porque cando está chovendo tamén salen todos os limacos. Non dou atopado bicarbonato potásico. Celi! Nin en ajos, nin en farmacias. Pero ti de onde eres, Celi? Como que non o vas a dar atopado? Mira, o bicarbonato potásico é que me dá... Non o compran porque non lle dá a gana, que demais non estou dicindo unha cousa do outro mundo. Bicarbonato potásico usouse toda a vida para neutralizar a acidez do viño, sobre todo do viño tinto, bueno, do viño todo. Quero dicir, é o que se lle bota bicarbonato potásico para corregir a acidez aos viños. É que me dixen que non queren traer porque pensan que non a van a vender. Pero, bueno, aquí estou eu nas droguerías. Non, nas droguerías non teñen, Non, porque a droguería non ten sentido. É algo que se usa en agraria ou na farmacia ou en algunha tienda especializada, vinotecas ou algo así, non sei. Pero... De onde eres, Celi? Celi Extremadura. Aquí hai, non? O sea, aquí... Bueno, tamén vos direi, aquí na miña bisbarra agora hai bicarbonato potásico porque eu lle toquín moito as pelotinguis ás tiendas daqui co bicarbonato potásico. Porque senón non teño onde mandar a xente que mira os vídeos, polo menos aquí tereu a donde mandar, vai non comprar a tal tienda, eu non podo vender. Pero, bueno... Mirareivos e mandovos un enlace para que podades compralo e así pois só podedes comprar. Cando acabo directo, deixeme apuntalo porque depois vaiseme o santo al cielo. Buscar bicarbonato e poñer enlace. Vou a poñer o enlace nas historias de Instagram e de Facebook. Non sei se o podo poñer tamén aquí en YouTube, pero se podo, pois poñovolo tamén, non te preocupes. Teño un naranxo que non ten plagas, pero está moi amarillo. Pode faltarlle algo? Cristian, pode faltarlle algo ou pode sobrarlle algo tamén. Hai moita costumbre... non sei por qué, pero hai moita costumbre de que cando un naranxeiro ou limoeiro ou un pomelo ou unha lima ou un mandarineiro ou un concuá, o sea, calquera tipo de cítricos, hai unha costumbre popular que cando un cítrico se pon un pouquiño amarillo, vaslle preguntar ao que sabe, e o que sabe diche ten falta de ferro. Sempre ten falta de ferro. A ver, é verdad que os cítricos necesitan ao mellor máis ferro que do que lle fai falta a unha lechuga ou a un coleiro de verdura. Eso é indudable. Pero achacarlle todos os problemas de amarilleamento ao ferro non é axeitado, non é así. Entonces, por que está amarillo? Podelle faltar algo? Podelle faltar ferro? Podelle faltar, pero tamén lle pode faltar magnesio, ou tamén lle pode faltar boro, ou podelle faltar, ou podelle sobrar riego, ou podelle sobrar nitrógeno, porque se ten un exceso, o sea, moito de algún nutriente, pode bloquear a absorción de outros nutrientes, e non ten por que ser un solo. O sea, que corregir o amarilleamento de un cítrico, dame igual que sea naranxeiro, limoeiro, ten que empezar
tendes que empezar por observar como está. Se é un árbol vello, posiblemente teña carencia de algún nutriente. Eu non optaría directamente polo ferro, sino que optaría directamente por añadirlle humus de lombriz. E se non tes humus, pois polo menos compost. E se non tes compost nin humus, pois calquera tipo de preparado que teña fósforo, nitrógeno e potasio, o sea, NPK, 15-15, o que se chama 15-15, e se non, pois, comprar un abono e que non ten que ser específico para naranxeiros, vale che un abono que teñas na casa. E tamén fijarte se, por exemplo, o pau está en un sitio onde encharca moito a agua, porque non se levan ben ca agua, as raíces non se desarrollan, quedanlle nada máis que as raíces principales, que son as que agarran do árbol, as secundarias, que son as que van a reafirmar todo o árbol, e faltanlle as raíces máis delgadiñas, porque non se forman porque ten demasiada agua, e faltanlle non é capaz de absorber os nutrientes, porque non ten as raíces pequeniñas, porque con exceso de agua non se lle desarrollan. Así que o do frutal que está así amarillo hai que valorar que é o que pasa. Hai no que vigilar cal é o problema antes de empezar a añadir solucións á terra. Dixéronme que era bo botarlle agua de arroz, ou dixeronme que era bo botarlle ferro, eu tiñe ferro xa, e despois, pois, igual non era ferro, igual ten outro problema. Porfa, dedos arriba. Mira, Fátima López moi ben me cae, porque sempre vos está recordando que lle deades para arriba o like. Doggeplay, dejen su poderoso like, por favor. Mira, ademais dime, con unha estrella, dejen su poderoso like, enténdeme, el compréndeme, ti compréndesme, verdad? Doggeplay. Porque ademais dime que está cómodamente cas súas gafas de sol, cunha paquete de palomitas a comer así, e está tope de power porque puso aquel de tope de power. Entón, deixade o like, que non vos costa nada, que é gratuito, que a min faime moita falta, e a vos non vos costa cartos, nin nada, que si tampouco costa traballo. Así que, madre mía, onde se me foron os... Sondes moita xente escribindo, sinto moito, o sea, atendo a quen podo, pero sondes demasiada xente, así que eu vou atendendo según poda. Alicia Farilla, Alicia Farilla, hola de nuevo, Nusca y comunidad, recordar, dar al dedo, por favor, dadle yo dediño, por favor. Bueno, esta semana, o jueves, o xoves, fun hasta a Coruña para tomar un cafeíño con quen quixera vir. A ver, non avisín con moito tempo porque tamén me daba medo, dixo, a ver se é que vai vir moita xente e nos juntamos demasiada xente. Entón, dixo, bueno, aviso ese día, desde a mañá, e se pode vir alguén, que veña. E alá me fun á Coruña a tomar un café nunha cafetería bonitísima. E alá viñeron, pois, unha, dúas, tres, catro, 5 personas estuveron comigo tomando café. Encantada, estuve encantada de la vida. Entre elas, Alicia Fariña, que foi un placerazo poñerlle cara. Ademais, mirade, as únicas 2 personas que me confirmaron que iban a vir, e dixo eu, xa vou encantada. Se veñen 2 personas tomar o café, dixen que iba e vou, encantada. E as únicas 2 personas que me dixeron que viñan non teñen foto no seu perfil, e dixo eu, queres ver que topín que as únicas 2 psicópatas do mundo digital? Porque non tiñan fotos, nin teñen fotos nos perfiles, nin así, dixo eu, bueno, pero eu alá me fun. Foi un placer e unha sorpresa encontrarme con Alicia. Non sei, difícil de escribir, porque como non
non lle ves o foto, imaginábama de outra maneira, porque sempre está aquí dando a lata, con que lle dea de só o dedo e tal, moi insistente, e imaginima de outra maneira, porque a miña memoria vai por libre. E cando me encontrín con Mar, porque tamén den Mar, que tamén está por aquí, seguro, e tamén, cando vin, digo eu, viron, o sea, que foi unha sorpresa tremenda, porque ademais, mira, o rollo este dos avatares, non? De facer o avatar que faz como un muñeco que a túa imagen e semejanza. Algo así parecido a crear un muñeco inspirado en ti. Sabedes o que é? Pois eu non sei cantas veces o fixen, debino facer unhas 4 ou 5 veces e nunca me pareço ao avatar. Sempre me dá a impresión de, pois a mí, eu non me pareço ao meu avatar, non o sei facer. E cando vin a Mar, digo eu, sería capaz a reconocerche polo teu avatar, que parecese moitísimo, o sea, clavouno, o avatar de Mar é clavadito. E, mira, regaloume estes pendientes, porque, claro, fixolle caso a miña nai, que a miña nai sempre di, sin pendientes da casa non se sale. De feito, eu xa sabedes que non suelo poñer nin pendientes, nin anillos, non poño, non me resulta cómodo. A ver, se os teño que poñer, poños, pero tampouco non é algo que tal. Pero miña nai é algo que non pode con eso, como sala da casa sin pendientes, e logo me di, ela non tiñas pendientes, non? Sabes, podo ir ca roupa sucia de traballar ou podo ir co dalle igual, pero sin pendientes, non. Entonces Mar dixo, bueno, pois voulle regalar uns pendientes. E regalou uns pendientes que poñen nusca. Chulísimos, está moi ben, son discretos porque non se aprecia que poña nusca, pero teñen unha caída moi chula, mira, así larguiños, están moi guais. O que me regalou, a ver cando che toca vir por Pontevedra, Celi, non te me poñas tristona que hola, desde eu tampouco levo nada disso. Hei de ir a Pontevedra tamén, non te preocupes, pero bueno, quería vos enseñar que o que máis me gustou que me regalou, vou volo enseñar, e que o tiña aquí agachado, dixo eu, bueno, despois cando me acorde xa yo dixo e xa o enseño, pero mirade para aquí. Ai, por favor, que cousa máis bonita, cando o vin, non o vin de pechar a boca, porque me gustou moitísimo, mira, decorada, pero dun lado a outro, é un pavo real, chulísimo, hasta me dou unha idea, porque quero dibujar unha cousa así nun cuadro, ou nunha parede. Mirade que cousa máis fina, máis bonita, por favor. E, como me gustan a min os taxóns, que podo meter toda a man. Isto é fantástico, porque isto leva un cuarto litro. Isto leva máis de un cuarto, isto leva máis de medio litro. Isto leva, non sei canto leva, pero cuidado, Mira, mide máis aí, bueno, por aí un pouquiño máis que o bolígrafo. É grandísimo. E teño aquí a miña infusión de limón con erva luisa. Ervas da horta. Entón estaba deseando enseñárvelo porque tamén tiña gana de tomar un pouquiño de infusión. Entón, pois eso, xa vos lo enseñei. Moitísimas gracias, Mar. Encantoume. E máis así xa estreno, porque me gusta mucho. O sea, a mí sempre me gustou moitísimo no verano e no inverno, No inverno máis, porque agarrarse así a un taxón de infusión ou de un teo así que colles na túa hortiña. Mira, os limóns son da miña hortiña. A erva luisa tamén é da miña hortiña. Bueno, erva luisa porque a teño neste momento, pero eu fago de calquera cousa. Casi de calquera erva que teña na horta, porque teño moitísimas ervas aromáticas. Bueno, que foi un placer desvirtualizar a Mar, a súa compañera que non sei como se chama, porque como non me fale así moi a menudo,
non sei quen é. É a Alicia. Un placer, foi un placer. Botamos unha tarde ali, botamos casi 2 horas ali, pasando ben. Na gusto que haya xente así de boa. Que bonitiño regalo, sí que o é, sí. Moi bonito. Ven á estrada a ver a miña vaca levas leite. Ven, por favor, coa túa nai. María Souto, teríalle que preguntar, porque miña nai, se sabedes que miña nai é algo independente, miña nai, pois... Llegolle de ir a algún lado conocer, bueno, é para que vou logo, para que quero ir. Razón non lle falta, pero non sei. Pero apetéseme a idea de levar leite da vaca para lle botar aos búlgaros así de vez en cando, sabes? Bonito regalo, precioso, precioso, precioso. É unha pasada de chulo que está, mira. Que con detalliño está aquí e todo. Fácil de agarrar. Unha pasada, chulísimo. Se non ves ti, vou eu por Ribeira. Bueno, pois vete por Ribeira, pero a ver, a Pontevedra tamén vou ir, Tengo que buscar un día. Pásame como cando fun a Coruña. A amiga de mar chamase Ana. É verdad, non me acordaba, mirade. Nusca, según tú, soy tu yo futuro, porque sorprendeume moitísimo, porque cando vin a Alicia, como vos digo que non lle gusta poñer fotos, non? Entón vas a curiosear no seu perfil e non ten fotos, pero de paisajes, de flores, porque non lle gusta poñer a súa foto, non? E le vi unha sorpresa, porque o sea, que din a miña pela, estábame falando, eu así, eu cando seo máis maior vou a ser así, o sea, estaba vendo unha calcamonía de min mesma en Alicia Fariña, porque para min, é que a fasquía, a cara, os pómulos, esta parte de aquí, bueno, Alicia leva uns anos, pero dixo, eu cando sea maior, penso que vou a ser, o sea, eres moi yo, dicía eu a Alicia, eres moi yo. Dame a impresión de que cando sea máis maior vou a ser moi parecida a ti. Parecíame a min. A ver, nova suscritora gracias a miña nai María de Tui, que me recomendou os teus directos. 22, Elliot 22. Elliot? Era o meniño de ET. De que me sona Elliot do meniño de ET. Hola, Nusca, desde Asturias, feliz día da má. Estoy apañando habas de mayo, agua dulces e Carmen. Quere dicir que as habas de maio que tamén lle chamades agua dulces? E Carmen, sabes? E Carmen, sabes cuáles son as diferencias? Agua dulces e Carmen, sabes cuáles son as diferencias al cocinarlas? Non sei cales son. Supoño que Ana Belén me está dicindo que está apañando o que eu lle chamo aquí os favóns, é que dependendo como se cociñen, podense chamar agua dulces ou Carmen. Ou non entendín. Nusca, eu estou facendo kéfir de leite de cabra. Ai, morse, que me dera a min. Mira que me gusta. Non sei, o kéfir de cabra non o sei porque nunca o probín. Pero hasta me saleu como a cabuxa, ves? Tamén me saleu como unha cabra. Nusca, estou facendo pero... O sea, o que é o queso, encántame, o queso fresco, encántame, o sea, que o kéfir teme que gustar, que me dera a min unha cabuxiña, ves, para poder ter leite fresco para lle botar aos meus nódulos. Esta semana fixemos un vídeo de como se apañan as fabas, como se aproveitan nos seus diferentes estadios de madurez, de tal.
E no vídeo puxen varias maneiras de chamarlle, que lle temos non só aquí, porque isto xa o pedira, ao mellor o ano pasado ou hai 2 anos, pedira yo á xente a través de Facebook como lle chamaban eles aos favóns, non? Levime unha gratísima sorpresa porque non só me escribiron de Galicia, sino non só tamén de toda España, sino de outros continentes, porque me escribiron incluso de Argentina, de Bolivia, de Ecuador, de Perú, de Costa Rica, escribíronme tamén de aquí de algún sitio de Europa tamén, e deronme os nombres, ou sea, temos tantos nombres para describir unha sola cousa que flipade. E esta semana deronme algunhas máis. Quero que esteades atentas, vou a dicir os nombres, todos, que teño eu para chamarlle aos favóns. Escoitádeme, e se cando acabe a miña lista non dixen o nombre que como lle chamades vos, gustaríame moitísimo que mo escribírades. Entón, pois, eso, vou a dar vouvos a dicir todos os nombres que teño recollidos para describir favón, e estade atentas, todo o mundo atento, porque quero que me digades si está aquí o vosso nombre, se non, escribídemo. Veña, va. Favóns, faballóns, fabas de maio, fabas tolas, fabas lobas, fabois, fabilóns, favarolas, fabolas, fabocas, fabiñas tiernas, chauchas, carrachonas, fabas carrachas, peliqueiras, favarotas, zocas, favarulas, faves con V e fabas con V, estas dúas de Portugal. Entón, se non dicen o nombre de como vos lle chamades, quero que mo escribades, por favor, porque me gustaría, chegar a un récord de nombres para poñer na miña lista. Esta lista é unha merda, porque teño nunha folla toda escrita, medio roída e tal. Deixen aí no queixón con ideas de un día, pasala a limpio, de un día. O sea, a miña lista de tareas pendientes é moi larga, moi larga. Entón, pois, algún día pasarei na limpio, pero mentres non a perdo. Habas verdes. Pois non, teño, espera que xa o poño, Potelos en mi aldea, en serio, Potelos. Ai, me cachis na mar, espera, que bonito nombre. Potelos, ai, que bonito nombre, Potelos. E habas verdes. Habas verdes. Jo, que guai! 2 nombres máis. A ver, hai máis nombres. Desde Andorra, en catalán son faves. E faves non dixen. Non teño. Faves con B. Desde Andorra. Pois moitísimas gracias, Sol, porque a verdad que me dixeron desde Portugal faves e fabas, pero con V. Pero con B en Andorra. Moi ben. Genial. Pois tamén o escribo, Espera, como é? Potelos. A ver, Potelos xa o teño. Habas verdes, listo. Linda esa túa taza de infusión. Esa lista de fabas. Pois faves. Con B. Tamén. Moitísimas gracias. Patolos. Patolos. Tamén. Balbina, chamadeslle así. Pero, por favor, vou encher... Como é? Patolos, non? Escribístelo ben. Patolos. Ai, que che de nombres, como me gusta isto. Moitísimas gracias.
temos un nuevo suscriptor, la planta de es difícil de pronunciar. Carajotas. María, de onde eres? María Dorado Eijo. Donde, en que lugar do mundo se chaman caraotas? Caraotas. Eu vou non apuntar, Seguro que son os pavóns, non? Caraotas, con H. Vale. En clase primeiro, frijoles, pero frijoles son judías. A ver, é que non teño aquí ningún favón para vos enseñar, porque os jardín no congelador. Espera. A ver se estamos falando de outra cousa. Isto. Vese ben? Ou relumbra? Vese ben así? Estou falando desto, de favóns. Non sei moi ben. Non. Claro, é que frijoles son outro tipo de gran, son como unhas judías para comer, non sei moi ben. Pateiras. Chámase pateiras tamén en algún sitio? Pateiras en Malpica. Pero isto, mi madre, pateiras. Pateiras. Caraotas son faves negras en Venezuela, non é lo mismo, Nusca. Pero, caraotas, vale. Entón, espera, caraotas es en Venezuela. Non sei, María Dorado, desde onde nos fala. María Dorado, Eijo, desde onde nos falas? Donde lle chamades vos caraotas a estos? Frijoles son freixós. Caraotas son fabas negras en Venezuela, non é lo mismo, claro. En Venezuela llamaban caraotas a las alubias, pero non é iso o que eu busco. Mi mamá los comía verdes con sal e aceite. Así crudos, sin cociñar, Alicia. Eu suelo saltealos, Bueno, como os crudos tamén, pero, bueno, pateiras, mira ti. E pateiras donde é? Donde se lle chama así, María Dolores? Marchounos, María Dolores Suárez, pose, pateiras, donde se lle chama pateiras? E María Dorado Eijo, donde se lle chama caraotas? Ai, Malpica, coño, que se mo dixeches. Caraotas non é lo mismo, que eso en Venezuela son máis negras. Vale. Bueno, voulle pasar solo unha rayiña por encima, e non borro de todo, por si tes que publicar un libro, case mellor, unha enciclopedia. Teño tareas pendientes, non vos dixen que eu teño unha lista de tareas pendientes moi larga, moi importante. E na miña lista de tareas pendientes tamén teño escribir un libro un día. Algún día, cando sea maior, cando non teña máis que facer, escribirei un libro. Que, por certo, puxen favóns en Google e o primeiro que aparece é o vídeo meu do ano pasado dos favóns. Eso está moi ben, porque así sei que Google recomenda os meus vídeos de primeiros. Eso está moi ben. Bueno, non sei se ao mellor o poñelos vos, porque eu teño outro tipo de algoritmo, e ao mellor o poñelo vos, pois non vos sale o meu vídeo de primeiro. Pero gustaríame sabelo, por si podedes mirar. Si podedes mirar, poñer en Google favóns e a ver que vos sale. Tes razón, Javier. Home, non vai ter razón, Javier. Si los cortaba y mordía y mojaba en el aceite. En crudo. Pois, eso sí que me gusta, porque, bueno, eu xa sabedes que eu como casi todo crudo, que non casi todo, pero gústame moito o sabor das verduras crudo, sin cociñar. E o limón con tona. Todos estamos con Javier. Pero cando sea maior, porque agora non podo, agora non teño tempo, pero cando sea maior, eu teña tempo, hai aquí un mosquitiño.
A rechispa. Igual escribo. En Venezuela, son galega, pero unha amiga de Venezuela dilles así. Bueno, pois, caraotas, as verdes, seguro que son as verdes ou son as negras que dixía a compañeira. Sí que sale lo primero tu vídeo de como plantar pavóns. Estou a tope de power. Estou a tope de power aí. Pois genial. Gracias, Cristina, por ir a mirar e por confirmarme, que eso alégrame. Ben. Fixón. Fixón. Fixón é un nombre tamén, desto. En onde se chama Fixón? María Dorado Eijo. Acabo de mirar e a min sales metí de primeira. Que bueno, Beli, moitas gracias, Beli Mariño. Que guai, que contenta quedo, porque iso é que o canal non vai mal de todo, porque senón recomendaría vídeos de outra xente que lle fora millor, supoño. De onde és? Eu son de unha zona costera das Rías Baixas, da costa da ría da Arousa, aquí en un puebliño ao lado do mar. Nusca, cando poidas... A ver, dinos Carmen. Nusca, cando poidas, por favor, revisa as preguntas de hoxe, que non che dá tempo a atender para ver se nos podes respostar cando poidas. Carmen, perdeches unha oportunidade buísima de que ler o teu mensaje, porque agora estaba lendo, ves, se en vez de eso fora unha pregunta, pois en Cabo Verde. Gracias, María Dorado. Pois se fora unha pregunta, xa che estaba lendo, e xa che axudaba ou intentaba contestarche. Faime outra vez a pregunta. Carmen, non podo, ao acabar o directo, non podo poñerme a ler todas as preguntas que me facedes e a contestar unha por unha, porque iso poderíame levar, imagínate, unha hora continua de cento e pico ou casi 200 personas mandando mensajes, que non todo o mundo manda, pero hai quen manda 3 ou 4 mensajes, ou máis. Entonces, continuamente, pois, xa non vamos a poñer que a mitad escribades, que son 100 personas, e que poñades un comentario cada 5 minutos durante unha hora, pois son 10 comentarios, 10 por 100, o sea, eu non me podo poñer a ler todos os mensajes, e moito menos poñerme a escribir, a contestalos, porque iso é un traballeiro de 2 días enteiros, non pode ser. De todos os xeitos, Carmen Prado Pérez, si tes algunha pregunta que, entendo, mil gracias, se podes, remedio contra a bichería dos Rosales. Vale. Carmen Prado Pérez, si tes algunha pregunta que me queres mandar e que queres que che conteste e tal, tes outro medio, porque, a ver, isto é un directo, aquí estou un pouquiño, unha hora con vos e non podo continuar co directo, non? Búsqueda Google Favóns e sale tu vídeo. Que bueno. Bueno, pois entonces que tes unha maneira de mandarme unha pregunta ou as que queiras. A Radio Gallega, ti buscas Radio Gallega en Google, programa a tarde, buscas o teléfono e aparece o teléfono. É un teléfono como se for un WhatsApp. O sea, ti podes lle mandar un audio ou podes mandarlle unha foto co problema e a pregunta, sabes, o que me queiras preguntar, porque eu vou todos os jueves á radio, e na radio contesto a preguntas que me envía a xente ao teléfono da radio, entonces aí, pois, sempre che podería axudar. De todos os xeitos preguntástesme, Carmen, se pode, remedio contra a bicharía dos Rosales, mira, nos Rosales pode haber, sobre todo, pulgón, pero pode haber tamén outro tipo de mosquiña que é máis pequena. E pode haber roedores que coman as follas. Pode haber tamén, que pode haber? A abella cortadora de hojas,
que che come a folla en círculos como se fora confeti. Non sei a que bicho te refieres. As follas, o sea, as abellas cortadoras de follas, que fan uns furadiños redondos como se foran confeti, non lle fan mal ningún á planta, pero ningún. Deixadias vivir, son solitarias, non van a facer un panal de abellas que vas a ter que chamar aos bomberos para que o veñan quitar. Son solitarias, recortan as follas dos rosales, bueno, de outras plantas, pero o rosal especialmente gustalle moito, para facer o seu iniño, que normalmente faino en masetas, na terra, en terra onde está máis ou menos seco, suele xo facer cerca de onde tes o rosal. E usa as folliñas cortadas en redondo dos rosales para cubrir o seu iniño. Primeiro abre unha galería nas masetas, sobre todo, pero, bueno, pode facer en calquera sitio, nun muro ou nun furado, en calquera sitio. E vai recubrindo ese furadiño con cachiños das follas que recorta ela mesma, en círculos perfectos. Non lle fagades mal, unha vez que recorte o que lle faga falta, xa non quita máis. Se é pulgón, ou mosca blanca, ou outro tipo de mosca que é pequeniña, moi parecida á mosca da fruta, ou é un tipo de pulja, que non é a pulja que teñen os cans, nin os gatos, nin as galiñas, é un tipo de pulgiña que tamén hai en outros cultivos como a berenjena e ás veces nas follas dos coleiros, sobre todo se teñen demasiado nitrógeno. Son as 9. Pero o que te apunta, bicarbonato potásico, se non sabes como facelo, tes que ir a mirar o vídeo, agora ao acabar o directo, vas mirar o meu vídeo pos na lupa. Non sabes que hai un dibujiño dunha lupa? Primeiro entras en YouTube e buscas a lupa, e na lupa escribes Nusca pulgón ou Nusca xabón ou Nusca, tipo un Nusca e máis o que queiras buscar, porque é unha maneira fácil de atopar un vídeo meu. Ti pos na lupa de Google, de Google non, que tamén che leva, pero vese peor o vídeo. Ti se accedes a través de Google, Google tamén che vai a dicir cal é o vídeo, pero entras como a través de un enlace e non che leva directamente ao canal. Entón vais a ver o vídeo con unha calidad máis mala. Entón eu prefiero que entres en YouTube, na lupa, e poñas Nusca pulgón. E xa che vai a levar ao vídeo onde eu enseño como facer o xabón para matar o pulgón sin dañar a planta, sin dañar o medio ambiente, sin dañar aos polinizadores, sin matar as abellas. E despois o que podes facer tamén é un macerado de allo, pero, ollo, non teño aínda vídeo desto, pero sería macerar o allo, nunca fervelo, porque vas a encontrar 1000 vídeos que che din hierve los dientes de ajo en agua durante media hora. Acabouse o allo, porque, bueno, isto teria que explicar nun vídeo, pero vou explicar rapidamente. O allo é bo contra o pulgón, contra a mosca blanca, contra algúns insectos que sean pequeniños, que non teñan piel por fora ou exoesqueleto, ou que non teñan un cascarón como ten unha cucaracha, por exemplo, porque a eses resbálalle, nunca mellor dito. Pero se faz un macerado de allo, o sea, o allo contén a licina, que é o componente maior do allo, e un pouco de azufre tamén, que é o que vai a conseguir matar ese tipo de bichería sin dañar a planta, sin dañar o medio ambiente, sin dañar, sobre todo, aos polinizadores. Pero se o ferves, a licina evapórase, e o azufre tamén. O sea, que estás facendo un macerado de allo fervido para nada. O mellor é maceralo. Prometo facer o vídeo non sei cando, porque eu teño tareas pendientes de facer 5000 vídeos para o meu canal de YouTube, pero de verdad que hai algúns que me urgen moito máis, sobre todo falarvos da cola de cabalo, porque hai moitos vídeos. Eu non é que vexa vídeos deses, o que pasa é que moita xente pregúntame, como me preguntou antes a amiga, las hojas del brócoli se comen de toda la vida. El brócoli se come hasta la raíz no, pero el tallo todo,
las hojas, todas. E la flor tamén, claro, o brécol tamén. Bueno, pois eso, que hai maneiras moi raras de recomendar cola de cabalo, non toda a cola de cabalo sirve igual, e cando algunha xente me manda algunha consulta, mira, que vin isto é cola de cabalo, tal, están aí recomendando, é unha cola de cabalo que non vale. Entonces, pois, falareivos dela. A ver si... eu botolle as suculentas. Me teño gusanillo no corpo, isto é imparable, Dios mío. Celi Estremodouro, Celi, teño que ir á túa casa, porque xa solo por ver o tronco ese que fixeches, que me mandaste esa foto á radio preguntándome algunhas consultas sobre o tronco e enseñándome como quedou e todo, pois teño que ir ali, teño que ir a Pontevedra e teño que ir á túa casa, así que teño que ir. Bueno, pois eso, miña querida xentiña, temos que marchar, que hai máis que facer. Moi boa semana, que teñades moi boa semana, disfrutade do que queda de do día da nai. Eu voume sentar tranquilamente a ver unha película, porque me dá ganas de me sentar e non facer nada máis, porque levo todo o día traballando como unha campeona. Eu son de ir á horta pola mañán, vémonos os xoves. Vale, Xavier, pois Xavier Veiga, vouche dicir, ou moito estabas escribindo, ou como me contestas agora, unha hora despois, a pregunta que che fixen cando entrastes no directo. Eu tenho que pedir explicacións, así que... Bueno, miña querida xentiña, o directo é o que é, así que nada, coidamos. Si tendes algunha pregunta, a Radio Gallega, o programa á tarde, si mandades a ese teléfono, xa me pasan a min. Ademais, son a única que ten unha sección de consulta, de horta, de problemas de flores, de plantas, ou de comida, ou de gastronomía. Son a única que ten unha sección así na Radio Gallega, así que mandedes onde mandedes, non vai a quedar en saco roto. Encontrades ben o número en Google e mandade máis preguntas á radio, que as irei contestando todas. Nada máis, miña querida xentiña, ala, veña, cada un aos seus quehaceres, portádevos ben, e se sabedes como vos digo sempre, pero digo desde o corazón, sede felices, e nada máis, ala, deica, ai, deica.